Os concellos do Baixo Miño e o Valmiñor únense contra os 5 parques eólicos previstos na Serra da Groba, que se estende dende Baiona ao Rosal. A plataforma SOS Groba recolleu 3.000 escritos de alegacións contra o primeiro dos proxectos. Aseguran que se están tramitando burlando a lei. O primeiro dos 5 parques proxectados na serra leva 6 aeroxeneradores. En total son 27. A plataforma SOS Groba califica de fraude de lei proxectar miniparques solapados co fin de evitar a complexa tramitación dun parque grande. A lei prohíbe expresamente que compartan estructuras e que se mezclen parques. Estamos falando de 3 parques que son de 3 empresas pretendidamente diferentes, pero as 3 vinculadas á superpotente Acciona. Isto é unha trampa. Ademais, din que como xuntos superan os 50 megavatios deberían ser tramitados pola normativa estatal con avaliación ambiental que os miniparques non precisan. Vamos a facelo con tranquilidade, vamos a facelo con transparencia e con datos. Pero o que estamos facendo aquí, o que se está facendo sobre todo en Galicia, é trampa, engaño e ocultación. Os concellos do Valmiñor e do Baixo Miño posicionáronse en contra destes parques eólicos. Apostan por protexer esta paisaxe, os valores etnográficos e tamén os usos tradicionais do monte. Concellos, asociacións e particulares asinaron 3.000 escritos con 100.000 alegacións ao primeiro proxecto. Estas novas enerxías, novas tecnoloxías, digamos, non se poden implantar a calquera custo. SOS Groba advirte de que o DOGA publicou só en outubro solicitudes para instalar 178 aeroxeneradores que cubren o consumo de 3 millóns de persoas.